As Rías Baixas vanse adoptando a nova normalidade. A volta de moitas actividades deixa imaxes como esta. É a praia de Silgar en Sanxenxo, onde xa comezou a instalación das parcelas para garantir a seguridade de veciños e visitantes este verán. Precisamente esta mañá celebrouse unha xunta local de seguridade na que se trataron temas como a vixianza da movida nocturna mediante drons para evitar as aglomeracións. Que tal? Boas noites. 780 divisións para dar cabida a 1.560 persoas. O Concello de Sanxenxo está a parcelar a praia de Silgar para garantir o distanciamento social. O areal dará cabida a só a metade da súa capacidade total. Os vixiantes guiarán aos visitantes as parcelas que estean libres. A pesar da nova normalidade, as praias manteñen unhas limitacións para seguir cumprindo coas medidas de seguridade. Para garantir o protocolo, o Concello de Sanxenxo está a parcelar a praia de Silgar, unha medida que dividirá o areal en 780 cuadrículas cunha capacidade para 1.560 persoas. Empezaron a traballar onte, esperamos ter os dous primeiros sectores, o 5 e o 4, terminados a final desta semana, porque parece que o tempo vai a acompañar, e xa vamos a poder comprobar neses dous sectores sin poñer ainda ningún vigilante, ningún controlador, porque non vai haber moita xente. Entón vamos a poder comprobar que uns se poñan nas cuadrículas, outros que se poñan fora e ver como funciona o tema, que eu espero que vai, estou convencido que vai a funcionar moi ben, non? Os que visiten a praia deberán entrar polos accesos onde un vixiante lles guiará as parcelas que estean libres. Vai haber 4 ou 5 accesos, digo 4 ou 5 porque un vai ser para servicios máis para xente, pero esos 4 accesos vai un chegar aí, vai a ter unhas persoas que van, uns controladores que van a estar aí comprobando como se vai enchendo para que non haxa aglomeracións e que se respeten as normas de distanciamento, e van a baixar a praia, cando este todo completo, por van a decir que non pode baixar máis hasta que salga, vamos a estar comprobando. Esta non é a única medida do Concello para garantir a seguridade. O goberno local non abrirá ao público os quioscos, as papeleiras nin as duchas. Si estarán abertos os baños, pero cunha desinfección constante. Vamos a desinfectar os baños que antes se limpiaban 2 veces ao día, vanse limpiar cada hora e media. Vamos a poñer as aceras que se poida circular pola acera da dereita, por haber rúa da dereita. Vamos a poñer un montón de cousas, non? Que creo que, claro, que se a xente non a respeta, hai que andar con un policía detrás de cada esquina, é imposible, é inviable, non? Entón, eu creo que a cousa que vai a funcionar ben é o que temos é que transmitir que Sanxenxo non é solamente publicidade, senón que é un concello seguro para vir a disfrutar tanto dos seus espacios públicos como os dos arenales, non? O parcelamento da praia lévase a cabo só en Silgar. No resto de areais o Concello controlará a súa ocupación mediante drons e no caso de superar a capacidade avisará as autoridades. Para establecer máis medidas de seguridade, o Concello de Sanxenxo celebrou unha xunta local de seguridade na que participou por videoconferencia a subdelegada do Goberno en Pontevedra, Maica Larriba. A reunión baseouse en 3 puntos: identificar as persoas que fagan botellón e sancionalos en caso de que se rompa algún material urbano, coordinar o tráfico para desvialo á autovía do Salnés e evitar atascos no centro da vila e controlar a movida nocturna a través de drons. Vamos a poder vixiar cos drons e mandar imágenes, porque vai facer un policía local, por lo tanto un agente da autoridade, de se está habendo algún problema, vamos ter un coche da policía que compramos, non, que nos regalou a Xunta de Galicia, que ten a última tecnoloxía para estar con esas cámaras comprobando o que pasa aí, e iso vai nos a permitir actuar moito máis rápido, tanto a Garda Civil como a Policía Local. Aínda que xa estaban autorizadas a abrir en da fase 3, a empresa concesionaria da piscina municipal de Rianxo decidiu agardar co fin de garantir a total seguridade na volta á actividade. As instalacións abrirán as súas portas o luns con estrictas medidas de control e limpeza. O equipo de profesionais que xestiona a piscina municipal de Rianxo ultima os preparativos para a súa posta a punto. Reabren este luns o 75% da capacidade e con estritas medidas de seguridade como control de temperatura aos usuarios e o reforzo da limpeza e desinfección. Estamos un poquinho satisfeitos coas medidas que finalmente temos, con un 75% do aforo, e sí que vamos ter control dos espacios a nivel parcial e a nivel total, por exemplo, en sala fitness, en piscina, en spa, en saunas, na sala de musculación, vai estar o aforo limitado. É dicir, vai nos a permitir traballar con normalidade, eso sin duda, pero tamén temos que garantizar que o usuario teña unhas condicións para adestrar que sean seguras. A volta será progresiva, irán incorporando novos servizos segundo evolucione o funcionamento das instalacións e a demanda dos usuarios. Primeira semana ou 2 semanas abriremos única e exclusivamente con servicios de socorrista e monitor en sala fitness, atención comercial e limpeza, evidentemente, e mantemento. A partir de aí veremos un poquinho a evolución do funcionamento da instalación,
Propoñeremos modificacións para garantizar que o usuario se beneficie de todas estas normas que fomos poñendo e levantaremos algunha restricción que temos marcada e empezaremos xa cas actividades. Posiblemente xa o día 22 teñamos un horario e a xente poida empezar a facer a reserva das actividades igual que tiñamos antes, evidentemente cunha parrilla un pouquiño máis reducida, porque estamos un pouquiño á expectativa de cal vai ser a reacción dos usuarios, do acceso, se nos van a condicionar moito. Entón empezaremos de forma progresiva marcando actividades, digamos, que baixo mínimos e a partir de aí iremos progresando adaptándonos á oferta que nos exixan os usuarios. A pesar de permanecer pechado durante 3 meses, este servizo sairá reforzado tras a crise. A obriga de reorganizar espazos supuxo unha oportunidade para optimizar o seu rendemento. Dentro deste cambio, melloramos, vale? Porque fixemos adaptacións importantes no gimnasio que nos permite pasar dunha ocupación de 120 metros cuadrados a facer ahora 210, co cual a distribución das máquinas é moitísimo máis cómoda para o usuario, garantizamos a seguridade, xeneramos espacios novos, nos permite meter unha máquina nova, un concept, un Skyer para traballo de remo. Ademais dos cambios nas propias instalacións, o Concello puxo a súa disposición tanto o pabillón como un espazo alternativo para desenvolver actividades mentres se manteñan as restriccións sanitarias. O coronavirus obrigará a realizar cambios nas mesas electorais de varios concellos para evitar aglomeracións e garantir a limitación da capacidade. En Ribeira, as 6 mesas situadas na planta superior do colexio o grupo trasladaranse ao pabellón do centro. Igual acontece co colexio de heroínas de Sálvora da parroquia de Aguiño, onde todas as mesas instalaranse no ximnasio. En Palmeira utilizaránse as instalacións do Polideportivo Alcalde Torres Colomer en lugar do colexio, como viña sendo habitual en anteriores convocatorias electorais. O sorteo das mesas tivo lugar no transcurso dun pleno extraordinario no que se deu conta da renuncia da concelleira Dolores Elourdi, que abandonaba a política activa tras máis dunha década na corporación. Sexto día sen cambios na evolución da pandemia na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. O número de casos activos mantense en 8. Todos estes doentes estánse a recuperar no seu domicilio, polo que a área sanitaria continúa sen persoas hospitalizadas. Si hai novidades na área sanitaria de Santiago, a que pertence ao Hospital do Barbanza. Neste caso, hoxe houve unha pequena reducción no número de casos activos pasando dos 34 aos 33. No conxunto de Galicia, hoxe rexistranse un pequeno repunte no número de casos activos, acadando os 349. Estamos a falar dun caso máis con respecto á xornada de onte. Dende o inicio da pandemia na nosa comunidade superaron a enfermidade 10.491 persoas. O número de vítimas mortais mantense en 619 falecidos. Máis novas, os certificados de comercio seguro chegaron ao Concello de Vilanova. 25 establecementos conseguiron este recoñecemento que entrega a Federación Provincial de Comercio, Turismo e Mercados de Pontevedra. O selo é unha garantía para que os clientes acudan ás súas compras a facer as súas compras sen medo aos contaxios. A Federación Provincial de Comercio, Turismo e Mercados de Pontevedra está premiando cun selo de calidade aos establecementos que cumpren coas medidas de prevención fronte á COVID-19. Uns recoñecementos de comercio seguro que foron entregados aos comercios de Vilanova. Home, pois é un orgullo porque despois da preocupación que pasamos todos co tema do COVID, pois saber que tes as cousas ben feitas e que os teus clientes nin ti vas a pasar ningún riesgo, nin os empleados, por suposto, pois é un orgullo. Estes locais garanten ao cliente todas as medidas de prevención. Garantías todas, que sea de seguridade, a súa distancia, que non pode chegarse ao mostrador, o xel hidroalcohólico, guantes desechables, todo, ten o seu cubo aquí tamén ao lado para poder desfacerse de todo eso, obligatorio mascarilla, eso 100%, porque ademais é un sitio onde tes que estar cara a cara co cliente, entón a mascarilla é obligatoria sempre. Dende o Consorcio de Comercio do Salnés matizan que o futuro dos comercios pasa por garantir aos clientes a súa calidade. Eu creo que o futuro vai por aí, ter todo o día, tanto o que é en seguridade, que é limpieza, eso, e que o cliente vexa que isto está funcionando, que o comercio está cumpliendo. Unha calidade a que están respondendo os clientes nestas primeiras semanas despois do confinamento. Ben, é dicir, a xente en principio está contenta, entonces pasiño a pasiño, é dicir, os inicios foi bastante ben, agora a xente xa comprou o necesario, e agora veñen as ceremonias, en general están contentos o comercio.
Para o alcalde de Vilanova, estes selos son unha garantía máis da seguridade do Concello de Vilanova. No queda otra forma de hacerlo, porque si no se hace así, volvemos para atrás y el daño principal es para todos nosotros, aparte del peligro que supone para la vida de las personas. Entonces, todo el mundo tiene que ir a un comercio seguro, a una forma de vida segura, a un ocio seguro, y esto es un ejemplo más de los muchos que tenemos. Polo de agora recibirán o recoñecemento 25 establecementos, pero nos vindeiros días outros 14 locais portarán o selo de comercio seguro. Cambados preséntase como un destino seguro no seu desembarco na nova normalidade. A través dun vídeo elaborado por unha startup que naceu en pleno confinamento, reivindícase que agora é o momento de devolverlle a Cambados todo o que merece. Piden aos veciños e visitantes que se coiden e que coiden dos demais, para que a localidade se manteña como un lugar seguro no que poder vivir a nova normalidade. Familiar, viva e dinámica, pero sobre todo unha vila segura. Unha vila que te coida grazas a todas esas persoas que tinguen de cores este novo Cambados. Merca en pollo polo San Xoán. Ese é o nome da campaña impulsada polo goberno local co obxectivo de dinamizar os sectores económicos do municipio máis afectados pola crise do coronavirus. Ante a cancelación dos grandes eventos desta festa, o Concello vai premiar a aquelas persoas que aposten polos establecementos comerciais do municipio a hora de facer as súas compras. Os clientes serán agasallados co merchandising no que pollo e as sardiñas do San Xoán son os protagonistas. A campaña vai estar en marcha dende este vernes e prolongarase ata o sábado 27. No que respecta ao sector hostaleiro e ante a cancelación da tradicional sardiñada popular da Seca, dende o goberno local propoñen aos veciños consumir sardiñas nos establecementos da vila a través dunha iniciativa que se vai celebrar o día 23. Os bares que se queiran sumar aínda están a tempo, podendo inscribirse a través de pollocultura@concellodepollo.gal. Un cento de empresas e emprendedores da comarca do Barbanza solicitaron axudas con cargo ao Plan de Emprego Local coa Deputación da Coruña. A Administración Provincial habilitou dúas liñas de axudas específicas. Pel Emprende, centrada na realización de investimentos por parte dos emprendedores, rexistra a meirande parte das solicitudes cun 70% do total. A outra liña, Pel Pemes, destinarase á contratación de novo persoal e ao mantemento dos contratos actuais. A Deputación destinará un total de 3.800.000 euros a estes programas que buscan reforzar o tecido empresarial da provincia e paliar os efectos da pandemia. A presidenta da Deputación de Pontevedra pon en valor o traballo feito polos profesionais do Smart PM durante o confinamento. Neste tempo presentáronse case 900 asesoramentos a novas empresas e emprendedores de xeito telemático. Carmela Silva entende que o Smart PM estáse a convertir nunha gran referencia a nivel estatal no asesoramento en novas tecnoloxías. Unha enorme capacidade de ofertar a actividade de formación, de asesoramento, de capacitación TIC, que non é o futuro, é o presente, xa non hai posibilidade de desenvolver un proxecto empresarial, emprendedor, se non se usan as TICs e se non estás permanentemente innovando nese terreo. Pero o extraordinario, o sorprendente, ou non tan sorprendente, pero que realmente chama moito a atención foi o que pasou durante todo o tempo de confinamento, de desescalada. Esta mañá entregáronse os premios de Modai do Depo Emprende na FP. O acto tivo lugar no prazo provincial. A presidenta puxo en valor o talento e creatividade dos participantes. Recoñeceu estar abraiada co nivel dos proxectos presentados ao certame. Os premios serviron para recoñecer as 3 mellores iniciativas empresariais no marco de Depo Emprende na FP deste ano que tiveron que reorientarse polas consecuencias da crise sanitaria, cambiando os seus proxectos iniciais ao formato audiovisual. O primeiro premio foi para Aníbal Lovers, un proxecto realizado polas alumnas Nuria Pintos e Nuria Franco, do ciclo superior de aloxamentos turísticos do Carlos Oroza. O segundo premio foi para o proxecto do alumnado do Manuel Antonio realizado por Sabela Cid, Óscar Vila, Eva Figueroa e Alba Pichel do ciclo superior de higiene bucodental e leva como nome Odontoap. En canto a categoría de grao medio, o premio dotado con 700 euros foi para o IES Montecelo polo proxecto empresarial Camiñando.
A presidenta provincial aproveitou para defender a formación provisional e reivindicar unha maior dotación presupostaria por parte das administracións. A formación profesional é fundamental para seguir construindo un espacio onde poida haber crecimento económico, onde se poida xerar riqueza e onde se poida xerar emprego de calidade. E tamén é un instrumento fundamental, tan fundamental como os títulos universitarios, e o quero decir así de claro, tan fundamental como os títulos universitarios para conquerir que ideas emprendedoras convírtanse en proxectos de emprendemento empresariais. Seguimos en Pontevedra. Xa hai data para que comece a recollida polo centro da cidade dos residuos orgánicos para compostar, o denominado Plan Composta. Será o 6 de xullo cando os colectores estean na rúa e o camión pasa a recoller os primeiros restos. Farano tanto no centro histórico como no ensanche da cidade. O programa experimental de recollida de residuos orgánicos en vivendas e produtores singulares de Pontevedra está a piques de botar a andar. O denominado Plan Composta entrará en servizo o vindeiro 6 de xullo, tanto no centro histórico como no ensanche da cidade. O día 6 de xullo empezaríamos con xa o circuito, xa estaría o camión na rúa, xa estarían operativos os colectores, etc. E a partir do 6 de xullo, o mismo 6 de xullo empezaría xa a recollida. Pero antes diso xa está en marcha unha campaña de sensibilización á poboación que se pode beneficiar deste plan, que atinxe tanto o centro histórico como o ensanche de Pontevedra. Consiste nunhas 3.500 visitas a particulares e a 600 denominados produtores singulares, é dicir, restaurantes, cafeterías ou froiterías. En 2 semanas terían que estar visitados, é dicir, esta semana e a que ven, terían que estar visitados a práctica totalidade desos produtores singulares que están dentro do circuito, que é dicir, tanto o centro histórico como o resto de rúas do ensanche, Rúa Estrada, Rúa Loureiro Crespo. Fundamentalmente, San Antoniño. Fundamentalmente, eso en 2 semanas. Despois, xa a cabalo deso, ou a continuación, xa viría a visita aos domicilios. Os produtores singulares recibirán colectores de 45 ou 90 litros para depositar os seus residuos. No caso dos particulares, o que se queira sumar ao plan recibirá un depósito de 7 litros, bolsas reciclables e unha tarxeta electrónica para poder participar. Se lles vai a facilitar un kit no que vai se lle dar a tarxeta de que falábamos outro día, tamén un colector e ao mesmo tempo tamén bolsas compostables. A implantación deste denominado quinto colector axudicouse por 540.000 euros no primeiro ano co obxectivo de xestionar 2.000 toneladas. Volve o debate sobre a renovación do PECSON na cidade de Pontevedra. Despois do que PP reclamase ao goberno local que retome a redacción dun novo plan urbanístico, agora é o Colexio de Arquitectos de Pontevedra o que di que a actual norma presenta eivas. Con todo, o seu presidente, que aventúrase a deseñar un novo PECSON, pode xerar máis inseguridade xurídica, polo que defende facer un lifting ao actual. O debate sobre o PECSON de Pontevedra volve estar en riba da mesa. Hai uns días era o PP da cidade o que resucitaba o tema, logo de presentar as súas alegacións á ordenanza de mobilidade. Hoxe, o que se pronunciou sobre o asunto é o presidente do Colexio de Arquitectos de Pontevedra. Di que o actual plan presenta eivas, pero entende que aventurarse a deseñar un novo pode xerar inseguridade xurídica. A solución pasaría, segundo considera, por facerlle un lifting ao actual. Temos un PECSON con eivas agora mismo, e se non completo, o mellor o que sí que precisamos é ir facéndolle algún lifting ou algunha cura a ese PECSON que sí que vemos que en moitos aspectos non nos capacita para o exercicio pleno da profesión, é dicir, é un PECSON que do ano 89. O que non se quixo pronunciar sobre o tema é o concelleiro de urbanismo que acusa aos populares de botarlle a culpa de todos os males ao plan xeral. Sabemos que a culpa si pasa algo, a culpa é de non ter PECSON, non vou facer comentarios nisso, porque o tema era outro e ao final acabou salindo o PECSON. Porque o tema era a presentación dun convenio de colaboración entre o Colexio de Arquitectos e o Concello de Pontevedra para axilizar as licencias urbanísticas. O obxectivo é que toda a documentación necesaria para solicitar un permiso chegue antes ao urbanismo. A través dunha plataforma, os proxectos serán visados de forma digital sen ter que presentarlos de xeito presencial no Concello. O Colexio de Arquitectos
pon a disposición do Concello de Pontevedra para que eles poidan acceder a eses documentos, e con isto o que se está garantindo é a identidade do autor do proxecto e, sobre todo, unha integridade documental. É dicir, os servicios municipais, os técnicos e xurídicos municipais van a poder acceder de primeira man a uns documentos na fonte. Con isto garántese que a información sexa sempre a mesma, sen que falten documentos ou non casen os datos, un exercicio de transparencia que serve para axilizar os trámites. Isto é un obxectivo do mandato, non? Un dos obxectivos é a modernización da administración pública e a simplificación de trámites administrativos, e, bueno, con estas actuacións, pois estamos avanzando nese sentido, non? Este convenio de colaboración asinarase nas vindeiras semanas. O Concello da Pobra e Suelo Empresarial del Atlántico estudian a viabilidade dunha nova aplicación do polígono da Tomada. A xerente da sociedade, Beatriz Sestallo, mantivo un encontro esta mañá con membros da Corporación Municipal para analizar as necesidades de chan industrial que presenta o municipio. Esgotadas na práctica a totalidade as parcelas do polígono da Tomada, o Concello da Pobra ten proposta unha nova ampliación cara a zona sur do Parque Empresarial. E agora temos que abordar unha nova ampliación porque está esgotado, xa as parcelas que quedan son as parcelas que pertencen ao Concello da Pobra. Estamos pois ante un novo reto que, bueno, que creemos que vai ser significativo pois para o futuro deste Concello, non? Precisamente o obxectivo da visita de Beatriz Sestallo era estudar a viabilidade desta opción para que o Concello xa encargou un anteproxecto. Trátase dunha opción viable dende o punto de vista topográfico e sostible a nivel medioambiental. Nós temos unha coincidencia nun planteamento de polígonos industriais que señan sostibles, dende logo a SEA está promovendo pois actuacións con perspectiva medioambiental cara a tamén dende o punto industrial, que pode parecer chocante, pero non pode selo. Temos que aclimatar a coincidencia, o ir da mano entre a industrialización e o máximo respeto ao medio ambiente. Insisto, é absoluta coincidencia no Concello, que non sempre ocurre, e ademais a necesidade tamén de que os precios do suelo señan o máis accesibles posibles. A outra das opcións propostas pasaría por retomar o antigo proxecto dun polígono supramunicipal entre a Pobra e Ribeira, para o que iniciarán as conversas co Concello veciño de xeito inmediato. Porque non descartamos todavía o suelo industrial por riba da autovía, onde estaba o famoso polígono intermunicipal, o polígono supramunicipal, entre o Concello de Ribeira da Pobra. O terreno da Pobra sigue estando aí, exploraremos tamén as posibilidades de que Ribeira participe. Sería unha opción, bueno, pois a longo prazo, porque conseguiríamos moitos máis metros cuadrados, pero tamén, evidentemente, requeriría un maior investimento. Vamos a facer números e cálculos con as dúas posibilidades. Calquera das opcións propostas manterá unha distancia mínima de 200 metros coas vivendas. Unha vez definido o emprazamento, o Concello da Pobra informará a todos os veciños e adoptará as medidas precisas para minimizar a afectación. O paseo marítimo a Vilaxoán está hoxe un chisco máis preto de ser unha realidade. O Concello de Vilagarcía vende adxudicar o proxecto por máis de 640.000 euros. O paseo irá dende a curva de Ferrazo ata o final da praia de Canelas. A actuación ten un prazo de execución de 7 meses. Con ela, segundo indica o goberno local, materializarase a ansiada rexeneración deste treito litoral, convertendo o percorrido nun paseo con zonas de descanso e carril bici, a vez que se manteñen os dous sentidos da circulación rodada. O Concello pretende que as obras comecen coa maior brevidade posible. A previsión é que os traballos comecen polo retranqueo do muro da Edar e unha vez finalizada esta parte continuará a obra pola construción do paseo marítimo e carril bici que irá pola zona de Beiramar. Esta obra financiarase a través dunha partida de case 530.000 euros de fondos propios do Concello, procedentes do superávit de 2018 e con 300.000 euros dos fondos europeos da EDUSI correspondentes á liña de impulso e mellora medioambiental de zonas urbanas do programa Vilagarcía Avanza. Onde as obras xa están en marcha en Vilanova. Trátase da mellora do firme Rúa González Besada que corresponde coa PO 302, unha vía que une as inmediacións da Casa do Concello e a zona portuaria.
O proxecto contempla a mellora da calzada e reposición de todo o aglomerado, tendo en conta que a zona soporta unha elevada intensidade de vehículos pesados, xa que por ese treito circulan, entre outros, todos os vehículos que transportan o mexillón que se descarga no porto de Vilanova. O proxecto supón un investimento de case 47.000 euros. Nesta xornada estiveron a eliminar o asfalto vello e procederon a estender a nova capa ao longo da tarde. Tamén nas últimas horas, e aproveitando esta actuación, Espina e Delfín procedeu á colocación dun novo colector, o que obrigou a cortar o tráfico. Os traballos de asfaltado non suporán cortes na calzada, xa que se irán facendo por carrís. Susto na rúa de Pontevedra de Noia, onde a pasada noite explotou unha bombona de camping gas. O suceso provocou un pequeno incendio no domicilio que foi atallado polos propios residentes. Aínda así, 2 deles tiveron que ser trasladados ao centro de saúde. Pasadas as 8 da tarde, o 112 recibiu o aviso dun incendio nun domicilio da rúa Pontevedra, en Noia. Ao parecer, un dos habitantes estaba a preparar comida cun fornelo móvil cando, por razóns que aínda se descoñecen, a bombona estourou provocando un pequeno lume que puido ser sufocado polos propios residentes. O suceso tiña lugar pasadas as 8 da tarde nesta céntrica rúa de Noia. A pesar do susto inicial, non houbo que lamentar feridos de consideración. Un dos feridos tivo que ser atendido no propio domicilio polas queimaduras que presentaban a man, mentres que as outras 2 persoas, unha muller de 30 anos e un home de 44, foron trasladados en ambulancia ao centro de saúde, cun cadro leve de ansiedade. Ata o lugar desplazáronse efectivos dos bombeiros de Boiro e de Protección Civil de Noia, que procederon a airear a vivenda tras comprobar que o lume estaba extinguido. Colaboraron tamén no dispositivo membros do Grupo de Emerxencias de Brión e axentes da Policía Local de Noia. E máis sucesos agora no Grove. Unha muller de 74 anos tivo que ser atendida esta pasada madrugada por inhalación de fume. O motivo, un incendio na súa cociña. Aconteceu nun apartamento da Avenida de Portugal. O lume declarouse nun enchufe situado preto da neveira mentres a muller dormía na súa habitación. Un particular chamou ao 112 contra as 4 da madrugada para alertar dos feitos. Segundo o seu testemunho, o lume declarado na cociña obrigou a muller a sair ao balcón ata a chegada dos efectivos de emerxencia. A muller acabou sendo rescatada por unha patrulla da Garda Civil que tamén se cargou de poñer a salvo os seus 2 cans. Os asientes tiveron que forzar a porta de entrada. Foron eles mesmos os que se encargaron de apagar o lume co extintor do seu vehículo. A todo lugar desprazáronse tamén efectivos do Servizo Municipal de Emerxencias do Grove, Emerxencias de Sanxenxo e o 061. Un equipo sanitario encargouse de trasladar ao Hospital de Montecelo de Pontevedra. Coa nova normalidade, os equipos de remo poden volver a adestrar no mar. As traíñas saen a adestrar cumprindo cos medidas de prevención aprobadas pola Secretaría Xeral do Deporte. Nun mes comezará unha liga na que non participarán 8 equipos por medo aos contaxios, entre eles 2 da Contorna, Amegrove e Ribeira Feminino. Coa nova normalidade, a Secretaría Xeral pro Deporte deu o visto bo ao protocolo de prevención presentado pola Liga Galega de Remo. Esta aprobación permite que os clubs de remo poidan adestrar no mar tras case 3 meses en facelo. O máis chocante foi toparnos con que en outras comunidades poderan baixar antes que aquí. Creo que, por decirlo a grosso modo, creo que non pode haber unha diferencia, sobre todo se estamos na mesma fase de desescalada, que no País Vasco e en Cantabria podan baixar e nos aquí non. Esa semana, a ver, non é determinante, pero, bueno, ao final, pues, esas diferencias non as entendemos. Para poder adestrar é necesario que os clubs cumpran coas medidas de prevención. En principio, o club solo o estamos usando do almacenaje de barcos, nos vimos cambiados da casa e nos duchamos na nosa casa para intentar, pois, non mezclarnos moito. E basicamente no club, pois, de 6 en 6, na traíña, pois, como, bueno, se pode ver onte, pois, baixamos completos, con mascarilla. Os clubs teñen agora por diante só un mes para preparar a Liga e adestrar no mar, o que condicionará esta Liga 2020. Eses 3 meses, ao final, esa posta a punto das traineras se reflite na velocidade que vas a alcanzar, sobre todo na cadencia das paladas. Pero, bueno, todos habrá que adaptarse, todos partimos do mismo sitio, bueno, o aficionado prácticamente non vai notar diferencia de si leváramos 3 meses baixando o mar, non, nós sí, evidentemente. Na Liga finalmente non participarán 8 equipos por medo ao contagio, entre eles Amegrove e Ribeira Feminino. Os que si o fagan deben respetar as medidas sanitarias. Ademais, a Liga fará un seguimento dos remeiros para evitar contagios. Se está falando de que seguramente teñamos que tomar a temperatura aos remeiros antes de ir para a regata, e na propia regata, pois, a ambulancia que está contratada ou o servicio sanitario que está contratado lle tomará a temperatura a todos e se hai algún caso que non dea nos parámetros, pois o mandarán para casa. Na Liga participarán 8 equipos da Contorna.
Vilaxoán, que aspira a loitar polos primeiros postos da Liga, Meco, Rianxo e Cabo B, que agardan estar na zona media alta, e Muros e Esteirana co obxectivo de evitar o descenso. Na Liga Feminina, Cabo loitará pola vitoria, mentres que Rianxo debutará na competición co obxectivo de formarse na Liga. A categoría B volve a Pobra, coa vista posta no ascenso. E falando de boas novas, a sorte fai parada en Cambados. O sorteo da lotería primitiva deixou na vila un premio de 33.000 euros. O boleto premiado foi selado no Bar Laya, situado na Rúa Real da localidade. O premio corresponde co sorteo do sábado. Nesa xornada non houbo acertantes nin de primeira nin de segunda categoría. Si houbo 6 premios de terceira, un deles o de Cambados. Os gañadores, polo tanto, tiveron que acertar 5 números e o complementario. A boa noticia chegaba ao local hostaleiro de Cambados onte. Polo de agora, no establecemento descoñecen quen puido ser o afortunado ou afortunada, aínda que a noticia corre como a pólvora nada máis coñecerse. O que si dan por seguro é que se trate dun veciño da vila, dado o pouco movemento de visitantes que se produce neste contexto actual. E ata aquí as novas do día deste martes 16 de xuño. Poden seguir a información a través da nosa páxina web e das nosas redes sociais de Twitter e Facebook. Volvemos mañá con máis noticias. Boas noites.